Nos anos 60, moita xente emigraba a outros países co propósito de ter unha vida mellor e ganar máis diñeiro. Case sempre emigraban os homes e deixaban as súas mulleres e os seus fillos no seu país, e cada mes lle iban mandando o seu diñeiro para que se mantiveran. Algúns lles iba moi ben e conseguían traballo para a súa muller alí e se trasladaban con toda a familia. Outros deixaban de mandarlle diñeiro ás súas familias e formaban alí outra familia e as familias de aquí non volvían saber nada deles. Por outro lado, tamén había os que chegaban alí e non encontraban traballo, e cando conseguían o diñeiro suficiente para volver para aquí, chegaban con moi mal aspecto e desnutridos. En Galicia, a xente solía emigrar a Suíza, Alemania e América, que era onde había máis traballo porque aquí non había moito. Parecido ao que está a pasar agora aquí. Agora entrevistaremos a un emigrante dos anos 60 chamado Enrique Fervenza. En que ano emigraches? No 65. En diciembre no 65. A donde emigraches? A Holanda. E de que traballabas? De mariñeiro nun barco alemán. E fun culler barco alemán a Francia. Levaches a tua muller e os teus fillos ou deixaches aquí? Disso nada. O diñeiro que ganabas ali o mandabas aquí ou... Andaba aquí o que me sobraba. Ah, moi ben. Gastabas ali ti e o que te sobraba mandabas para aquí. Contigo foi moita xente daqui? Éramos 6 gallegos. Pontevedra, do Son e meu cuñado aquí. E todos traballaban no mesmo? Todos traballaban no mesmo. E ganabades máis diñeiro ou menos que aquí? Eu ganaba menos que aquí. Eu salí de Terra Nova pensando que ganaba menos, máis, e fun para ali a ganar menos. Algúnha anécdota así que teñas? Que viña de Francia a coller o nacional. Rompeu a maleta rompeu a maleta que levaba de cartón. De cartón? Na estación. E pedimos un taxi, e o taxi dicía que iría catro franceses que non quería de Francia para coller o nacional, o internacional ou nacional. E quería catro franceses. Non quería alemán? Non quería, nin alemán, nin español, nin nada. Nos quería entrepagar, hasta que tuvemos que cambiar. Era máis fin. Conta que se boa na época que fixeche a cociña, que como non sabías alemán. Sabías falar alemán cando estiveches ali? Sabía pedir de comer, o resto, Non aprendeches nada no tempo que estiveste? Antes aprendan. Pero non a falar alemán? Non. Entón, como comunicabas? Te comunicabas coa xente? Porque un que eu que falaba un pouco e outro que falaba outro pouco español, pois, como é can? O primeiro cristiano, o segundo motorista, e esos que me facían as vidas.